cita anual coa comunidade escolar, o grupo de teatro do Virxe do Mar, totalmente renovado e desta volta exclusivamente feminino, está velando armas antes de representar en plena primavera chuviosa este verán en decembro. Como indicamos no programa de Man, trátase da historia dunha familia marcada pola ausencia do pai, en a que conviven tres xeracións de mulleres que buscan desesperadamente separarse, pero permanecen necesariamente unidas. Pero para que vos vou enganar? Hoxe estou aquí fundamentalmente para vos revelar un segredo que moi pouca xente do Virxe do Mar coñecía, e é que esta obra estaba preparada hai 3 anos para que representasen outras actrices de idades máis aproximadas ás personaxes que interpretaban. Era un grupo de profesoras deste centro que comezou os ensaios con moita forza, pero que pouco a pouco foi perdendo ánimos. Xa sabedes, corrección de exames, avaliacións, claustros. Aínda que M. Rajoy e Feijóo non o crean, esta profesión come moito máis tempo do que o profesorado bota nas aulas. E así foi o conto, que a función foi amurchando ata que finalmente esmoreceu. Por iso, malia que elas nunca figuraron nun cartel, malia que nunca rodaron un tráiler, creo que hoxe les agradezamos o agasallo que nos quixeron facer daquela, aínda que se nos rompese polo camiño. Esas actrices mudas eran Lola de Filosofía, Marta de Castelán, Teresa de Biología, Raquel tamén de Castelán, e Sandrine de francés. E para aquelas que as coñecestes, que as coñecedes a todas, vou vos propoñer unha quiniela. A ver se dades identificado que papel desempeñaba cada unha delas. Xa levades deberes para casa, pero eu non vos penso corrixir. Bueno. Queres augas? Viña, non vas ver nada? Non. Quedaron sen ricos tallarines. Non os fixen eu, son de sempre. Pois non o parece, están moi ricos. Mira que te ven. Grazas. De nada. Me perdoa, vale? Que? Me perdoes? Por que? Polo de antes. O que? O que dixen antes, o de que se non ves o domingo... Non fixen máis esta casa? Si, iso, de que só vas por amor a mamá. Non o penso. Non o pensa? Non o penso. É que te dixeste que non o pensa. Porque estaba enfadada. Sí, porque estabas enfadada. Porque cando se está enfadada non sei cousas que doen, pero que en realidad non se sente. Non o sentes? Non o sinto. Vale, pois xa está. Non pasa nada. Se non o sentes, non pasa nada. Está todo ben. Non, Alicia, non está ben. Non está ben, Paloma? Non está ben. É porque non está ben? Porque ti segues enfadada. Que eu sigo enfadada? Sí, estás enfadada. Estou enfadada, non? Sí, estás moi enfadada, non entendo por que non é para tanto. Vale, pois como estou moi enfadada, vou aproveitar para dicir cousas que en realidade non sinto. Como, por exemplo, que son a copia barata de mamá e que te dedicas a dicirle a todo o mundo que ten que facer cando en realidade a tua vida é unha merda. Por certo, perdoa, vale, en realidade non o sinto, é que estou moi enfadada. Pasas vos algo. Dame. Chegas a tabaco? Eu tamén me alegro de verte, mamá. Pero non
a boca. Era unha broma. Pois sí que está moi ben, que está feliz e contenta e que o mellor non pasar o Nadal con nos cun amiguillas de ti. Pero ese amigo non era un malagueño que estaba ali con él. Bueno, mira, prefiro que non mo contedes, pero se vai vir pasar o Nadal que nos avise. Porque se vai traer alguén, teño que ir a encargar o cordeiro a carnizaría, temos que ir a mirar como imos facer para dormir na aldea. Ai, mamá, se veñes aos compañeros, son. Mamá, levas a medias sen ver a Noelia. Queda un mes para o Nadal e resulta que agora que se preocupa é saber a carne ou non ou como imos dormir. Por favor. Bueno, comestes? Ah, bueno, que non me perdoou. Non sei, fixo que non pedirías. De que sei. Eu apenas toquei o meu prato, que é iso? Talleres. Pero se non había tallerín de espagueti. Eran uns desos de que levaban ali. Eu creo que estaban desde que vivía aquí, non é? ¿Qué? Joder, que nosos están cantados de xuño. Que faz? No, ni se te ocurra tirarlos, Que xamos como eu, que non lles pasa nada. Póñelle data de caducidade porque os obrigan, pero non lles pasa nada, Tanto de ter, tiros e punto. Como vas a comer iso, por Dios? Eu comí todo o prato, pero por que me das os talleres de San Juan? Non nos decataríamos de que estaban, filla. Pero non os tires. Que non os tires, que como que lle pete. Pero xa, non vas. Bueno, ti comícheles, non che me pasa nada. Se te vas a facer o favor de dixer que como que lle pete. Aquí os ves, uns suculentos tallarins de merda de sobre caducados. E de postre... Estas maravillosas pranas de mazá con servilleta sucia para que goces do seu sabor gorentoso. Bo proveito, mamá. Paloma, filla. ¡Chámame Alicia! Bueno, perdón, Alicia, pero que vos pasa? Que fastes? Nada, como que queiras, sinto. Non me atripa. Que boa, queres que che pague un polero? Ai, cheira che pero moitísimo tabaco. E tes que cortar un chisquiño as puntas, non? Tes o pelo longuísimo xa. Pero se che do estómago non fumes. Deixas en paz, vale. Vou fumar a xanela. ¡Ay, Benissa! ¡Benissa! Escoitaxe esa voz. Pero non me estaba sorda. Deixa que fue. ¡Benissa! Ah, boa, boa. Que está la boa? Benissa, filla, dame iso. O que? Iso, que me dixeches. Que che dixo? Pois se ti non o sabes, Que sei agora, pero dime outra vez, mamá. pois se xa o sabes, para que che vou repetir? Ai, a verdade é que ti, boa. Dime outra vez para que te trae. É porque che iba a decir outra vez, veña a meter as cara. Onde vas? Martina, como estás? Ben, e ti? Moi ben. Que guapa te vexo. Dormiches ben. Ai, filla, pasei moi mal a noite. Como tiven que facer iso, e por máis que lles dixen, non me deixan. Eu tiña que leválos, así que os levei, un por un, a todos. E sen pejar ollo que estiven. Bueno, pero agora xa levo comido un mamá con el sí. Terás cara. Non sabe? Non, pero xa logo me poño, é como. Si é que sí. Quere que che vou preparar algo rico, rico. Feliza, filla, non marches. A vos ten fame que ten para comer. Un potito de polo con verdura, xa me pento eu. Se queredes dou eu, para unha vez que veño. A boa come sola, non lle hai que dar. Mira aquí que ben, pois vou fumar a xanela. Discutiches con Alicia. Que máis che ten, mamá? Está moi nerviosa. É polo maldito tabaco, ten que deixar de fumar. Bueno, que fago que queira, non o vai deixar que te lo digas, ao contrario, parece mentira que non a coñezas. Abonda que yo digas para que ainda fume máis, así que deixa en paz. Pero, dalle o libro, anda. Mira, mamá, xa vou, en serio. Queres algo de comer? Non, pero ti tens os fillos que teño que para cheo de tallerín. Non teño fame. Xa, pero algo terás que comer. Estás quedándonos esos respirulas, esas non as podes tomar no estómago baleiro. Tomei un flan que había na nevera. Un flan. Só comes merdas, filla. Bueno, mamá, queres parar? Déixame dicir o que teño que facer. Ao final vai ter razón Alicia. En que? En que non lle deixes de dicir a todo o mundo o que ten que facer. Eu fago mesmiño. Eu só quero que se seades libres. Eu sempre vos eduquei para que se seades libres. Pero se un ve que outro está equivocado, que lle pode dicir, por que non lle debemos de dicir? A liberdade de cada quen remata onde empeza dos demais. Eu sou libre de dicir o que vexo e logo que cada quen faga o que lle pete.
ben. Vou. Veña, vamos merendar. Deixa, que tome la sola. Veña, boa, xa verás que rico. Ui, como ten o nariz. Parece fofito. Oye, o manilo que está colgado, mamá, as medicinas, porfa. Toma, esta antes de comer, esta despois co yogur, vale? Que rico, aboa, biches. Yogur de coco. Que día é hoxe? Joder, tamén está caducado. Que di? De onte, non lle pasa nada, Ademais, a tua avó nin a partir un rayo ven a matar o bono yogur. Pero que ti comedes todo caducado, que? Pois a mí non me mogo a tripa porque pos tallarins. Fago chapolí. Non! Aboa, que están pintadas collo do prato. Xa sei que están pintadas. O prato, aboa, veña, que se enfría. Vale. Que te xeito, está dibuixado, non sei como, ves? Vai a merda. Hai que retirar este mantel e poñerlo niso, porque agora ten coller, porque con coitado destrozamos todo. Esa queimadura que vi, quen queimou o mantel? Eu fumei na janela, non na mesa. Estará de antes. Xa non fumo. Non, se ao final fumou a boa. Ai, non me chista nada como temo do nariz, Non se vai a tocar, Que non se toque. E tamén te raba chunchacho nos dentes de quedar sin Mira! Ai, non me mogollón a tripa. Mira o número de teléfono que vou chamar a información toxicológica. Ai, filla, que exagerada é. Aboa, veña. Dime un chisquiño de agua, tallo. A ver, tragate esa pilla. Ai, mira, lle debaixo da lengua que onde que sustituto cos pílula, eu creo que agacho debaixo. A ver, aboa, veña. Abre a boca. Abre un momento. Fenisa, filla, mira esto, que non dou entendido. Hola, boa tarde, mire. É que comín un prato de tallarins que levaban caducados, como desde hai un ano, e agora dan un pouco a tripa. Non me podo creer. Chamou por esta tontería. Carbonara, con araquiños de algo así como xamón. Pero eu creo que non era xamón. Cascudas, dille que eran cascudas. Aboa, cala a boca. Que está Non me souberon raros, nin picaba. Pero agora dan un pouco a tripa. Bueno, agora que o dis, sí que picaba un pouquechiño. No, pero teño náuseas e un lixeiro mareo. Un lixeiro mareo. Dille que cos cigarros non te mareas. Dille, anda, dille. Perdón, non é vostede. Ajá, está ben. A ver, aboa, levanta a lingua, veña. Marcelino, fillo, ven. Aboa, non vedes só que non se estou facendo nada. Fenisa, arreiro. E como me provocou o vómito? Mordeume. Aboa, por favor. Uf, que noxo. No, entendo. Vale, grazas. Iso farei. Vou vomitar. Ai, filla, toma tu boleo de leite de pamplinas, anda. Déxame en paz. Vai a outro, que se me peina unha hora. Joder. Veña, agora comer suíña. É que non me chista nada como ten iso do nariz. Parece necrosado. É que non se lle cela, está todo o día tocando nada. Mira que boiña parece así comendo, tan tranquiliña. Non se parece nada, papá. É que teu pai saiu ao bocaje.
Pois non, domingo a de papá. Por que non llo preguntas a ela? É que non entendo, de verdade, non entendo. Mamá, pois que non quere vir e xa está, non lle gustan oscuras, nin a misa. Pero, que lle fixeron elas curas? Ninguén lle pediu que fale co cura. É polo seu pai, non pode facer iso polo seu pai, non é por nós. Mamá, non ten nada que ver. E pregunta a ela, a min, que me contas? O que non quere é pesar a igrexa, non lle gusta a misa. Pero non entendo que lle fixo a la igrexa. Se fose de vez en cando, a mellor non estaba como está. Como está que? Xa botaxe? Non. Por que non queres vir o domingo a igrexa? Teño choive. Se ti non traballas. Perdón. Bueno, as clases particulares esas non creo que as vayas dar el domingo. Ai, Denisa, filla! Sácame do fondo! Lembro-vos Denisa, filla, que mollas! Aboa, cala, ó. Lembro-vos que o ano que ven expoño no Galería 30. É unha desas exposicións as que nunca vas, mamá, pero máis importante aínda, porque o comisario Rodrigo Marqués. Rodrigo. Moi ben, aboa. É unha gran oportunidade para min e ainda non quero moitas cousas por concretar. Elo, non descansas, Rubén. Rodrigo! Bueno, iso, Rodrigo. Non descansas, Rodrigo, os fillos de estar en familia. E non che vai deixar a ti estar ca tú e máis nos días como eses. Ai, mira, non quero discutir, non vou ir e punto. Moi ben, agora fui. Pero toma tu yur tamén, non? Pero soy eu extra. Ai, marcho, non me atopo nada a ver. Moi ben, fai como que irás. Así vou facer. Ah, por certo, querería levar o cable que te regalei polo teu aniversario. Nin sequera o colgaches e quererías poñelo. Se pode ser. Rodrigo, Rodrigo. Teño guardado, pero non porque non me guste, senón porque estaba mirando un marco que pegase co sofá. Estive mirando nas cancelas. eu non dixen que non che gusto. E bueno, tanto tempo. Pero ese cadro está pensado para irse en marco. Bueno, sinto, filla, de verdade, xa sabes que eu non entendo desas cousas. Levo cando queiras, e perdón se che ofendí, sinto. Eu tamén o sinto. Un bico. Un bico, Paloma. Chao, aboa, pórtate ben, e non des moita guerra. Ben, Eu tamén marcho, que Carme tiña hora no pelo e dixo que se me podía quedar con foda. Quedaste coa boa? Sí, claro, pero sei que teño que ir a misa, así que... Vas todos os días a misa? Vou onde me peta como a ti. Adeus. Vai xocando aquí. que tal, Patri? A que non sabes en onde chamo? Ah, non. Diz o meu con X. Trouxe mozada. Chegou antes de xe con regaloumo. Iso foi o que te preguntei eu. Meu ben, non me poñerías os cornos e isto é porque te sintes mal, non si? Ainda que se te digo a verdade, tanta metería. Non sabes o que é ben con todo instalado. Retina pantalla HD, gama cromática amplísima, 3D Touch. O chat de Facebook vai a velocidade da luz. E ten un programa que me conta as calorías que perdo cando fago exercicio. Mañá máis me probo no xinasio. Por certo, mañá é unha cora pilates. Vale. Bueno, pois só decirte que non nos días moita caña porque teño unhas maniotas de onde que non podo nin mover. Sí, en sitios rarísimos. Teño unhas maniotas horribles no sobaco. Como? Ah, bueno, perdona, axila. Como? Ui, a fascia pectoral. Bueno, pois eu nunca tivera maniotas na fascia pectoral, o sobaco de toda a vida. Non podo. Si, non, é que veño de misa, que hoxe hai 2 anos do meu pai e vamos todas xuntas. Non se dice nada porque só famos da familia. Bueno, é un descanso, levantarse de reforma e o teu pai sexa fillos únicos, que non hai nin tíos, nin formas, nin marcas desas. Ah, non sabías? Si, só somos 4. Eu non sei nin que somos formais, nin nada disso, aparte os gilipollas están tocando as narices, claramente. Si, vemos plan eu da casa porque fai tan como outra vez. Si, filla, na garde que lle pagan todo. E nada, quedou eu con nada.
Xa pode, despois de 15 días que estivo en Xapón, que debo usar con ela. Xa, tía, que dame muitísimo medo dormir soa. E claro, Paloma chegou algunha noite. É que non adora. Incluso un día ela chegou a mamá e a min tía Carmen. Así el sol pola pota mocosa. Bueno, pois nada, tía, mañán vémonos, vale? Grazas. Como? Non sei o que é, unha película ou algo así, non? Unha cantante. Non sabía. Me encantaríame. Pero Zai está enferma. Non sei. Si, tía, que necesito sair. Pasei unha semana libre só a nena. Que parece que ven que marcha o pai e non se enferma. Bueno, pois mira, vou falar con Fran, que faga o DCA e se non está mellor, sabe, vale? Será que case moi duro. Xa sei que non fago nada, pero canso igual. Bueno, veña, pues quedamos así. Se ao final vou, xa te digo que sí, envíoche unhas antes de moi con X, vale? Veña, grazas, guapa, bicos, chao, chao. Xa chegou aquí, que trates? Filla, 3 cuartos de hora, pero se me pides aquí o pé. Como está Zoe? Carmen, como está Zoe? Que? Zoe, como está? Perdón, está mandando un WhatsApp. Dale, só tengo unhas décimas. Ai, o WhatsApp de narices. Trae unha xerra con auga, que é o único que fai falta. É tu irmán? Mamá. Bueno, pois tira chicle que imos xantar. Paloma! Alicia! Trae o boi e deixa-me de cigarro, que imos xantar. Vou! Ai, que vagón a supervisar direito costas. Porque se rica todo o tempo costa na que non se adapta. E a túa súa non a rica. Non tens estudiado, non sei. Non me esquites, non te mato. Non é un mono de feira, Carmen. Sí, pero está super graciosa. E además a boa sorrir. Bueno, veña, imos xantar. Paloma, non partas o pan cas mans. Oiches, Paloma, non parta o pan coas mans. Bueno, perdoa, Alicia, sempre vos ando cambiar o nome, pero collo coitelo. Sábeme máis se parto coas mans. Non lle vai pasar nada o pan porque parta coas mans. Que máis terá? Ui, pero se pan francés. Porque está francés. Porque de Antonte. Ai, que vai, non maravilloso. Pois vai por ela que nunca comedes pan do día. No, nin falar, primeiro acabamos esta. Yo, pecador, me confieso ante Dios. Ai, filla, metes que a bacteriana na boca que non me extraña logo que che Que sente he mal. pecado de Espero que no grabada. palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi grandísima culpa. Boa, veña, que che teño que poñer o bandinón, déxate de culpas. Carmen, deixa o teléfono. Carmen! Carmen! Que? O teléfono, que deixes en paz. Xa vou. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, y a los ángeles y a los santos y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí. Auga! Dixen diante sacarme que a trouxese, pero nin caso. Estás parva perdida como maldito teléfono. Xa vou eu. No, que vai a Carmen. Carmen, auga! Que? Non vou tomar viño, gracias. Xa, pero que fagas o favor de traela por resto do persoal. Non vas xa! Tranquiliño, non te malcorices, que se está rayada por ir a mesa sin se apetecer, non hai un problema, vale? Que dis? Eu non dixen nada. Eu, porque me enterei na praza, eu non sei nada. Si eles saben, pois bueno, eles dirán. Cuidado. Onde está aquí la rolla? No primeiro estante. A ver, unha cosa, é que onte como facer as uñas e non quero rompelas. Non fores o mércoles, eso é de ver. Sí, pero fixaron un desplado para un lado rarísimo. E foi un andado que tengo como mañá, sen que me gusta máis un cuarto para non paso, puxo por aquí. Pois xa podías ir ti, que tes as puntas queimadísimas. Xa. Está ben, abrímosle 2 días. Pero vaya, mayonesa con arroz. Eu na miña vida vira. Xa, pero se son ingredientes carísimos. Logo dis que engordas, pero que con semellante morea de mayonesa non me extraña. Ai, déxame en paz. Xa, pero un capítulo teño que lo concello, non? O meu home traballa 36 horas ao día.
Non, avoa. Palo, sí, xa non te pregunto porque Bartolina... No, como vas, Tamara, por certo? Ben, máis tranquilo. Ben, e ti? Bueno, pois debereu só. Eu só bebo dúas ocasións. Cando hai algo que celebrar... E cando non, que gilipollas és? E cando teño saudade. Soidade. Soidade non, Palo, saudade. E tristuro, melancolía, porque botas de menos. Ibas facer un vídeo, pero ibas facelo en condición. Por papá. Carmen, onde crees que vas? Deixa eso ahora mesmo no seu sitio, eh? Non vai facer nada. Ai, papá, que sei que me acompañamos con isto. Motivo, non para de borracho para decirte que te botaron de menos. Xa que te queremos, ali Avoa. Saúde, fillas. agora, para que sobre non comprar. Eu non fun, sería outra, non vin eu. Ai, aboa, deixa de facer ruido con brazo. Eu non sou mono, non hai nada. Que gracioso. Agora, que ves no fondo do prato? Ben, e ti? Mira, filla, mira isto, que eu non o dou entendido. Aboa, que non hai nada que entender. Eu debuxo do fondo. Mira, unha casilla. Eu debuxo unha casilla, velo. Venga, come conxo. Agora, que ves no fondo? Iso, o que me dixeron é que eles empeñáronse e eu quería facelo como me mandaran, pero eles empeñáronse que non. Ai, mi madriña, que disgusto, ai, que disgusto. Pois non tiña disgusto ningún, que non pasa nada, está todo ben. Que non pasa nada, ai, que che fixo. Lurpia, petanca. Si, xa sabía eu que foches ti. Foi esa foi a que... E despois dixo a min que... Que che dixo? A ver, que che dixo? Contigo non falo, Lurpia. Iso, pois, sabes? Avoa. E vos non amaredes, que xa sabedes como se fan. Isto ten polo. Claro, arroz con polo. Pero que pasa? Non como carne, se sabe moito na videofran, pero por fin. Pero desde cando non comes carne? Estuve facendo vegetariana. A carne é o peor, díxeme naturópata. O leite tamén se de ademais, ningún animal toma leite despois do período de lactancia, moitísimo menos outras especies. Está mezclado co leite de vaca. Vegetariana. Pero se tomaches dos viños de vaca e se comiches dos canapés de xamón serrano. Bueno, vou a modo para que o corpo se vaya facendo. Ademais, ese monte é o último do que me quite. Bueno, pois aparto polo come arroz. Oh, relaxa, que lle pasa hoxe? Chamou antes, non, Elia? Cando? Vino antes, bueno, foi un mes. Vino antes con aquel favor. Mándame un pico, non. Ai, miña nena. Avoa, solte iso. E como está? Ben, pero... Di que non vai sobrevivir a Nadal. Está desenvolvendo un proxecto co argentino ese amigo seu para iren a India en fevereiro, que non pode, que ten que forrar. Iso xo sabía, é porque o sabía de ti. Agora, India, é que esta nena non ten parada. Deixa, é máis lista de todo. Lonxe, vivindo a súa vida. Fai moi ben. Eu teño amigo a miña vida. Estou encantada ca miña vida. Xa. Filla, non metas unha tallada tan grande na boca. Deixa en paz. É que semellas un muiño. Avoa, solte iso. Mira, Carmen, fai o favor de levar iso para o seu sitio, porque ao final imos ter un disgusto. Di que... Por que non vamos a celebrar a Nadal? Que ali é verán, que poderíamos ir de vacacións. Tío, é a boa piloto avión. Avoa, non fagas tanto ruido con brazo. Quítallo, filla, porque xa rematou e estame coñendo dos nervios. Mira, Pablo, por que non vas ti pasar unha Nadal con María e de paso perdes me do bar? Xa la cuides, iría encantada. Xa montas a ascensor o seguinte ao avión. Nin tola. En ascensor vou porque subo ca boa cadeira non tío máis remedio, pero paso fatal, Ai, Pablo, pois algún día tenes que perder esta tontería, boa. E mira, que vou momento para ir a América. América non Argentina. Pablo, Argentina está na América, Latinoamérica. Argentina está na América. Pois claro, en América do Sur. Paloma, filla. Eu que sei, pois non o sabía. É que ti vives noutro planeta. Que é América? A mata da cesta. Paloma, filla.
quen é Angela Merkel? Unha muller? Nin idea. Ai, que me parece maravilloso, Pablo. Nin a mí me pasa o mesmiño coas cousas do ordenador. A información que o cerebro discrimina porque non lle interesa e non a retén. Además, non se fai falta ninguna saber quen é esa muller. É moito máis feliz en saber, podo te asegurar. Quen é Macron? Ese non me acabas de inventalo. Boa, son de iso. Deixa, é o seu fillo, que teña preto, que para iso pariu. Vale, pero iso non lo decía. Pero estades parvos, o que dixe da palabra tranquila. Se non me importa. As capitais. A Os ver... capitales son, mira, cada provincia, cada comunidade autónoma está formada por unha provincia. Cada provincia ten unha capital. E a maiores hai unha provincia... Bueno, mira, non me digas. Eu digo as capitais. Sevilla, Granada, Murcia, Alicante... Paloma. Que? Alicante, está na comunidade valenciana. É Murcia, é Murcia. Mira, pregúntalle por Masterchef ou pola Belén Esteban ou por todas esas pendangas que iso seguro que o sabe. Como é o único que se traga todos os días. Vexo que me peta, que para algo me paso aquí enteiro o día sueño coa boa. Ui, Paloma, pero tamén ten genio. Isto non o podo creer, segundo non o cree ninguén. Como é que tío, as ideas de Gomeiro porque tiñas que poñer enriba da mesa, non si? Cinto tampouco foi para tanto. Bueno, xa está, non pasou nada. Non pasou nada. Mira, cala a boca ti tamén, porque eu teña preto que para iso pariu. Mira, filla, é que eu non sei o que pasa, Ah, solta, que iso non se come, veña. É meu, meu! Solta, que me mata. Cando veña meu Marcelino, ides vos enterar. Imos rematar a comida por unha vez, por favor. Sí, iso, comede, a mí que me dé. A boa, ti xa comiste. Que eu comín, veña, home. Marcelino, fillo, cando sea. Xa vou eu. Dame con unha pedra na testa que daba así tan a justo. Palo. Digo, non tamén me daría cunha pedra na testa, non é ela. É só Alicia, Alicia. Hola, Lita. Veña, boa, imos montar unha cestina, vale? Así reventedes todas. Que pouca cosa. Paloma traballa moito. Pasa todas as mañás na súa cova polas tardes con Zoe. Non é xusto. Que non é xusto. A Zoe a coida porque quere, E ademais gañenlle moi ben os cantiños que lle pagamos para as súas cousas. E asegúrase que pagamos moi ben. Eu antes das 4 non podo sair do colexio. Pero, por que non me has que axudala? Porque vivo no carallo 29 a 2 horas daqui. É porque teño as miñas clases de pintura. Mamá, que segundo ti non será ningún traballo. Pero que me serve para pagar o aluguer. Bueno, poderías vir vivir aquí e así non terías que pagar o aluguer. É que, se xa non estás con Marcos, non sei que pintas ti en Ourense. Pois exactamente iso que estaba no Ourense. Pinto, mamá, pinto. Pois poderías pintar aquí. O que me faltaba? Mira, nada, non dixen nada. Está claro que ti e máis eu non nos entendemos. É moi difícil entenderse. E nin Marcos nin eu parece que saibamos. Que deixar Marcos tranquilo, joder. Non se deixado xa está, xa o deixaches ti. Pero só digo que... Non digas nada. Mira este grupo de Facebook que vos. Teño o armario cheo de nada que me poñer. Ai, onde anda o meu Gustavo? E o meu acendedor? Anda aquí o meu acendedor. Está aí arriba da mesa. Este non é o meu. Pois meu non vai ser. Aquí a única que fumas es ti. Que pareces un carreteiro, filla. Ai, mira, mellor marcho. Ten que ir a ver o venres a inauguración da exposición e as 10 na Galería 30. Pero se ainda non rematamos de comer. Vin a misa. Estou aquí. Creo que xa fixen hoxe bastantes cosas que non quería e ademais non teño máis fame. Bueno, en realidade comimos todo como a un muiño. Así que mil grazas polo xantar. Un bico. Carmen, que se mellore Zoe. Paloma!
Si, gaño un pico bo da miña parte. Mira, Paloma, para que me contes a tua psicóloga, que é unha terapeuta, fisioterapeuta. Adeus, mamá. Teresa! ¿Cuándo vas a empezar? Venga, voy a tener. Cuando remates, vamos. Maravilla. Porque sabona, po, aquí só non se come, que veneno, veña. Ah, mira miña naiciña. Non, está toda seria. Pero cando me ve, ponse un sorriso. Mira, nunca te que te transitar en mí. Podería ser a túa. É que non entendo que lle pasa a Alicia. Non damos falado 2 palabras seguidas sen discutir. Ai, mamá, pois está malvada, non me separarse, está de corriente. Que che? Nada. Ora non di nada. Ora xa non está seria. Para mí. Que te ríes? Quen é esa que está con vostede, nai? Oh, esa son eu. Foi ela quen quiso que Marcos marchase. A ti que saberás. Non sei o que di, nai, non entendo, nai. Díxemo el, falei onte con Marcos por teléfono. Chamaches a Marcos por teléfono. Ti queres que Alicia te mate, non si? Esa que marche. Mamá, pero ti quen te crees que és? Abo, que esa tamén son eu. Se lle dicen que iso non significa que terminasen. Venga, rematar. Ai, que brujadiña me está miña naiciña. Mamá, de verdade, Morreu o conto. Venga, xa rematar. Vamos botar unha cestinha? Adeus, miña nai, adeus. Ai, meu Deus. Come, filha, que non tocaches o prato? Non teño fame. Estou cansa e un pouco nerviosa. Tómame un lorazepam a como dictar tamén. Xa, pero algo terás que comer. Ai, a chave facen furada no estómago. Non podo. Teño cerrado. Palo, ai, que pasa? Nada. Veña, come algo e vai deitarte. Hoxe é un día de moitas lembranzas. É que non me podes lembranzas esta merda de ansiedade que non marcha nunca. Ti que necesitas é un mozo. Desde que apoio de Pedro non volvo a tostar mozo, iso é o que che fai falta. Necesitas aí un pouco de alegría para o cuerpo, o perreo. Ven comigo a un concerto así. Deixa tu irmá tranquila. Non me apetece. Gracias. Ai, palo, veña, que días lado con Patri. Que, por certo, nos manda un pico moi forte. Quedamos en Nazareles. Ali non vai ser moito porque son todos gays, pero seguro que pasamos moi ben. Non, en serio, que eu estaba tranquiliña na casa. Ai, pobre Patri, o que tal ten sufrido esa rapaza tamén? Segue sendo... Si, mamá, segue ser lesbiana, non sei que te soy. Non, se a mí parece moi ben. É unha rapaza encantadora. Pero bueno, mira, Paloma, come este plátano que te explotas e vai te sentar moi ben. Non, deixadme tranquila, por favor, non me apetece plátano. Non me diga. Paloma, son anaquiño, veña. ¡Felisa! Oh, boca da ti. Miña boa, que non pasa nada, que está todo ben. Ai, Felisa, menos mal que estades aquí. Non sabes como me puxeran todos estes. Eu levaba o caldeiro pro monte, po pai, enchino todo con planas por riba para que non se viso que levara dentro. Pero chegaron os perros civis e apuntaronme con iso. E eu dixen que levaba comida para os conchos, pero eles... Ai, Dios, ai. Boa, que está todo ben. Está todo ben, xa está, xa pasou. Está todo ben, non te enganas. Non, boa, non te engano, xuro, está todo ben. Non xures, miña filla, non xures, non se xura. Meu pai, Está ben, boa, ben, duro, vale. Felisa, filla, non me deixes só. Boa, que non vou a ningún sitio, vale? Venga, vou quedar aquí contigo. Venga, que está todo ben, que non pasa nada. Xa pasou. Vai que Dios me que ben. Vale, deixa a campaña para que a mesa poña todo, vale?
Bueno, para o contrario, vemos o que podemos facer para levar ao sitio. Miña nai non foi a residencia ninguna, non penso consentir que vai a nai do vosso pai. Mamá, polo menos contrata alguén que vos viña da Colorada. Sí, home, sí, o que me faltaba por aí. 3 fillos paradas, eu todas as tardes libres. 4 mulleres feitas e dereitas e vou contratar a alguén que veña a mudarte os coiros á boa. Veña, home. Mamá, veros, para hora non pode máis. Se tiña máis ali que colaborasedes un pouquiño, ao mellor non estaría como está. Non creo que falamos así precisamente por nós. Ademais, eu teño unha familia que atender. Unha familia que atender. Xa vexo como atendes. Tua filla con febre na casa te de concerto en Compostela, non si? Pero, que che estou a pedir eu a ti se nunca fas nada? Todo o día fora da casa, ou no gimnasio, ou de compras, ou no salón de beleza. Non te metas con que eu falo, deixe de meter na miña casa, non tes nin idea. Eu estou opinando como estás opinando ti da miña. Non é o mesmo que non coides de fea, pero sí que me estás pedindo como para cargo da boa. Pero que che estou pedindo eu que te fagas cargo da boa? Eu non che estou a pedir nadiña, nin falta que fai. Es ti quen di que Alicia está agobiada. Pero, ademais, que che vou a pedir eu a ti? Se és incapaz de facer nada na tua propia casa que nin limpas. Vives a 5 minutos de aquí, pero nunca tes vagar para vir mudarlle o cuiro a boa, non si? Mamá, non vou discutir contigo, e non me quero justificar, eu xa teño unha filla que como para mudarme os coiros. Unha filla da que chupar. Non me faga rir, por favor. Pero se pasa o santo día na gardería e cando sae pasa máis tempo con Paloma ca contigo. Mira, eu non che pido nada, xa sei que non vas cuidar da boa, nin falta que fai. Ti con levar esa comidiña feita para casa xa tes o bombo, non? Marcho. Toma, o tupper con arroz para Fran. Eu digo, non quero. Pero Carme! Felisa! Xa vou! Ai, Felisa! Marcelino, fillo, ven! Que xa vou! Quítame do foto! Ai! pouquiño nerviosa, a verdade. Non sei se tiña que poñer a serie de pintura viva no lateral ou nesta fronte. Non sei, que non me gusta nada. Mira os cadros e pareceme todos horribles. Hai pouca xente, non? Bueno, dá razón, ainda é cedo. Ai, mira, por aí parece que entra alguén. Rodrigo! Esa non é a túa... Pero que?
Non mo podo crer. Ola, si, son eu. Grazas, o mesmo digo. Ah, si, é que che di. Ai, el sempre tan galante. Si, vin soa, logo xa vira a miña familia. Non estou casada. Si, ás veces é mellor, nunca se sabe. Ah, grazas. Son un mercadiño de artesanía. Non é ouro. Ah, si, son moi bonitos tamén, si. Ti tamén pintas, non si? Ah, pensei que... Non, ata o 12 de diciembre estará exposta. Non si, Rodrigo, ata o 12. Logo xa pechan o Nadal, non? A Brasil. Mira, non sabía nada. Que bo lugar para pasar as vacacións de Nadal, non, Rodrigo? As fervenzas de Iguazú. Non fui nunca. Ainda que a miña irmá máis nova está vivindo ali e me contou, si. Ela di que o lado máis bonito, a fervenza máis bonita vai ser do lado argentino. Ainda que tamén se ve depende do lado brasileiro, así que... Ides todos? Díxome Rodrigo que tiñades 2, 3 fillos. Ah, que ben. Moito mellor. Que romántico. Bueno, pois espero que gocedes da exposición e das fervenzas. Se me desculpades, acaba de entrar unha das miñas irmás. Se eso, logo xa nos vemos. Rodrigo, calquera cousa avísasme, vale? Encantada. Hola, Palo, que tal? Que bonito estás. Non me digo. Estás moi sana. No, son os nervios. Ti estás guapísima. E Carmen? Foi xogando un partido de fútbol ou algo así con un patio máis amigo. Díxome que se duchaba e que logo viña, pero hai máis de unha hora, non sou? Non me quedou toda boa. Díxome que te dixese moitas sorprendidas. Que ben. E como está a boda? Bueno, a enfermeira que vai a facer as curas dixo que lle temos as mans para que non se toque o nariz, pero non lle fixamos caso, se dice que están todo o tempo diante dela para que non se toque o nariz. Agora xa ando coa tuya. Espera un momento, Palo. Claro, non me está, tío. Rodi, podes explicar que circo explicar a iso do Brasil? No, a ver, suposo que nin vos mirar e levar que se semos tocar. Xa, por favor. Non, Marcos xa marchou da casa, eu sí que... Ai, mira, síntome como unha estúpida, de verdade. Vas deixar por así, non si? Claro. Ah, sí, mire, hai na entrada, hai folletos, aí ven a web en directo. Grazas, moitas grazas. En serio que con San Palo? Non. Grazas, moitas grazas por vir. Solto da man porque ver, xurcho, Ver, dille todo o que muller agora mesmo. Mira, vai aí con ela, fai o favor de deixar en paz. Hoxe era un día moi importante para mí. Grazas por converterlo nun inferno. Gústache, Palo? Este é precioso. Eu xa sei que non entendo moito, pero este encántame o sen título. Sen título non é o título, é que non ten título. Ai, pois, a mí gústame que se chame sen título. Xa, pero hai moitos outros que se chaman así. Mira, todos os desaparecidos chamanse igual. Oi, pois que malo. A ver, eu xa sei que non entendo, pero este acaba de chamarse sen título porque, claro, non se sabe o que é, pero é moi bonito. Ese círculo que cada vez se fai máis grande, pero a vez máis pequeno. Non se dá saído, esas manchillas moradas, pinguiños a caer. Non sei, encántame. Sen título. Como a mí. Como non quixen estudar, pois non teño título.
No, é que é moi bonito iso que vis, iso do cadro. Entendes ti máis de pintura que todos os gilipollas que hai aquí. Ai, meu Deus, non podo creer. ¡Ole, está artistado de mi malicia! Que serios todos. Hola, ¿qué tal? Carmen, ¿estás ben? E como ves ese vestido? Mamá. Pasades demasiado tempo xuntas. Carmen, ti de onde sais? Saímos de equipo, de partido, quero decir. E fomos a tomar unhas cañas. Pero éramos 11 e pediron cada unha ronda. E bueno, eu ia a casa, ya me deixei, porque, en fin. E non puide, porque se chega un Fran e chego así a casa, valle algo, e dixen que vinha directa para que... Ai, Carmen, estás borrachísima. Trata de non dar a lata, por favor, Xa o sei, xa o sei. Se querían ver as 11 camioneiros aquí, dixenlles eu que non quían dar o cante. Imagina estas 11 camioneiras aquí. Mima. Pero isto está un pouco morto, non? Darían algo de vidilla. Sí, sí, seguro, seguro. Onde está Rodrigo? Rodrigo? Ai, que me sale. Rodrigo. Parece mamá dicindo WhatsApp. WhatsApp? Ai, WhatsApp. Mira, Rodrigo. Cala a boca, mira. É aquel que está aí no recurso coa señora do vestido branco acostado. Que guapo. Ela non. É moi becuna e animísima. Tiene a muller. E as tetas non son súas. Pero me quero Rodrigo. Amén. Por felicitar polo maravilloso traballo da miña mami. Por favor, deixame facer publicidade a Alicia. Ai, que callo. Ai, tenemos papeles. Sen título, igual. Cando tens ou non ten título que non o ten. Vamos a facer aquí agora mesmo. É porque cheiro moi mal, verdad? Ai, perdoa. Estades me botando do garito, así por todo o gorro. Digo, morro. Bueno, pues... Cando ves... E viño... Epa! Ai, señores, bótame do garito, pero merquen os dedos porque isto é arte, arte de verdade. Arte de verdade é... Correr de frío, fora. Sen título. confieso ante Dios Todopoderoso que he pecado de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios vuestro Señor. Veña, vou agora xogar un poquinho coa revista, vale? Pero di a outra que é seu, ainda me vai rifar a min. Que non, que está todo ben. Que xa llo dixen eu. Que non, que é mala, Dixoche eu que é mala. Que non pasa nada, que non che vai molestar ninguén. Seguro.
paciencia para cambiar as cousas que podo cambiar, resignación para aceptar as cousas que non podo cambiar, e sabedoría para apreciar a diferencia. Amén. Amén. Non dou unha costesa. 15 euros, iso que é teórico. Eu non quero conducir. Pero é imprescindible que teñas o carné. Ao mellor calquera día faiche falta, por calquera cousa, por unha emerxencia. Pero que eu non quero conducir, non vou dar conducción, dame medo os coches. Iso ata que non o quites, logo non vas querer parar. Pero é que non me entendes, que non o quero sacar. Odio os coches. A mí gusta ir en bus ou en tren. En cando mostres, pero os coches non me gustan. O tren que me leva pola beira. Bueno, filla, ti saca e logo se non queres conducir, non conduzas. Mamá, que non quero conducir. Ya está. Por que non o quitas ti? Ti sabes como vale isto? Explícame, filla, que eu non entendo. Unha boa, eu tampouco sei. Segue ti tentando, veña. Seguro que sabes o meu camiño. Bueno, filliña, segue ti tentando. Eu pagueiche a autoescola igual que lle pagamos teu pai e máis eu as túas irmás como un regalo. Quita o carné e logo se non queres conducir, non conduzas. Mira, é que non dou unha cos malditos pés. Non sei por que sempre me está mandando quitar a mí. Quita o ti e déxame en paz. As meus anos para que querer eu o carné? Que queres? Pois se algún día se fai falta por alguna emerxencia. Oxalá tivese unha nai que me dese a oportunidade de sacar o carné cando era unha nena. Mamá, non sou unha nena, teño 31 anos. Bueno, unha moza, unha mociña nova. Mira, estou agobiando, faltame o aire. Agora non se toca o nariz, home, que ao final non ten que se dar as manos. Cambilla, gasa, porque como hoxe non ven a enfermeira, pero é que é imposible limpar. Mira, a enfermeira dixo que nós non podemos facer as curas. A verdade é o alágame, María só come a ferida. O tren que me leva pola beira do miño, me leva polo meu camiño. É que non é unha ferida. Dixo monte o doutor cando veio coa enfermeira. Quería dicirche cando chegasen os teus irmáns, pero é un melanoma. Melanoma. Iso non é damos. Alicia di que a veciña iso porque está todo o día escutando a música clásica. Iso é melómana. Iso non foi o que te dixeches. Non, Paloma, non eu dixen melanoma. Melanoma. É un cancro da pele. Cancro. Mamá ten cancro. Cancro, agora ten cancro. Felisa, filla, mira isto ti que eu non o entendo. Moi ben agora. Non sei se ficar a carpinteira. Ten que ser tóxico, non? Non, é como se pasas as páxinas, pero máis rápido. Ai, mira, aí chegan as tuas irmás. Hola, moza, que tal? Esta é? Onde está? Non podo ver nunca a miña neta. Foi a cocinar con amigos con os cais, con a mesa de xeo. Non son pequenos cuartos aquí, esta xente que cae continuamente. Quedei de coller as 7:30. Hai mandarinas ou laranxas? É que moro de fame. Non sei se queda algunha, pero hai uns plátanos riquísimos. E dalle outra paloma que xa están apodrecendo e nin os probou. Pero non comiches. Xa son as 6, Non só laranxas ou mandarinas, estou a facer unha dieta depurativa. E só podo comer laranxas e mandarinas durante 3 días. Cada día andas máis parva, filla. De onde estás con tanta bolsa domingo? Hoxe é o primeiro domingo de decembro e en decembro abren todos os domingos. Así que aproveitei que estou suíña e fun a mercar para os reis. E que me caches de reis algo para hacer? Encontrei un vestido para mí. Non me digas que non é ideal. É fabuloso. E sabes, vou buscando unhas cousas e das outras. Tamén necesitaba unhas luvas de porteiro e unhas botas de tacos. Xa sabes como agora son futbolista. Non, si xa o sabemos. Eu e vesto da Galería de Arte. Boa! Ai, perdón, non somos o mal grupo que me quedou. Para un que non compramos. Cantos días levas facendo iso das laranxas? Empecé hoxe. Tamén podo tomar té de vermelho. Hai té,
que revolve, que parece que como os cigarros, pero claro, para que digo nada, porque para que queremos máis. Mamá, por favor, non empeces, Non empeces con que? Eu non empecé, foi a outra. Foi esa. Esa. Que fixo agora? Ai, ver, que bonito che está quedando. Que bonito. Que crees? Precioso. Sigue logo xa mo ensinas. Hai algo de chocolate? Como dela? Sí, algún problema? Non, nada. No caixón é chocolate. Bueno, se non acabou Paloma, porque claro, é o único que come. Logo non lle poñes unhas lentellas, pero chocolate, arredemo. A boa ten un melón. O que? O da nariz da boa, sei que é un melanoma. Que iso? Joder, que vos dixeron? Que lle teñen que facer algunhas pruebas. E só ten na nariz. Non sabemos nada, filla. Mamá non pelaba. Din que poderían tentar operar, pero que hai moito risco pola anestesia, que se hai moito tecido afectado, terían que retirar todo o cartílago do nariz, que podía quedar incluso o oso da fácula ao aire. Ai, que noso, cala, que vomita. Cala ti, escoita. Ai, a boa. Joder. Mira, a melómana da veciña. Moi ben, Pala, agora sí, melómana. Preguntoume cando subíamos pola exposición. Di que vai vir vela. É que lle dixeches? Da exposición? Que frouxiña. Dixeches que non me diches ningún cadro? Pois non lle dixen nada, por... Non lle digas, que é a que lle importa. Mamá, tanto me ten que a veciña saiba que non vendín ningún cadro. Por que non ha de saber que non vendín, se non vendín? Non digo que non poidas, digo que non fai falta dicirlle que non me diches ningún cadro. É que non dou entendido por qué. Bueno, xa estábamos a falar da boa. Non, non está. Por que non ha de saber a veciña que non vendín nada? Porque che dá vergoña? Porque é fracasada? Ou porque non? Claro que non, filla, mira, nada, non dixen nada, vale? Que por qué? Que me respondas. Que por que non vai poder saber a veciña que non vendí ningún cadro? Alicia, para. Creo que se está alterando de todas formas. Non, non paro. E ti xa vas calando a puta boca despois de apareceres como apareciches outro día na inauguración, deixándome ridículo diante de todo Dios. Pois para a tua información, Aixiña, sí que me quixeron mercado dos meus calos. É a moi bo prezo. Dixo o Maonte Rodrigo. Que pasa que non o vendín porque é o calo que se regalou para o teu aniversario, entendes? Marcho. Denisa, filla, non marches. Nada, boa. Sí, entendo, porque fun eu que chamou para mercar ese cadro. Moi ben. Pois entón, ninguén dixo mercar ningún dos meus calos, ninguén! E non dou entendido que me faz chamando para mercar un calo que xa ten, joder, é un regalo, non podo mercar algo que xa che regalaron, entende? Pero non preciso favores. E tranquila que non lle irei dicir a veciña. Aboa, pórtate ben, e non andes carabellando no nariz. Por mi culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi grandísima culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, y a los ángeles, y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor Todopoderoso. Non o deixo un día para empezar a dieta de tarantas. Sempre a mesma Leli, non o soporto máis, a fogo! O me dei caixa, levo agua. Dime que non lle van dar puño. Outro que me non, por favor. Non, é xa moi velliña e non vai avanzar rápido. Pero é que o problema está en esa ferida que ten no nariz, que non se lle dá cicatrizado, é que vivo todos os días por menos e non teño as partes especiais. Ainda que dixo a dermatóloga que se cadra que podemos enviala a un centro de tratamentos paliativos do Serra, pero eu dixenlles que non. É porque dixetes que non. A boa non está para paliativos. Mamá, leva 15 anos nunha cadeira de rodas, ten un cancro. Non sabe onde está, leva coello. Que máis se compre que leva un centro de cuidados paliativos? Ainda por riba do Serra, debería darlle grazas. Que queres? Que lle tengas máis cada vez que este chamando por Feliz ou por Marcelino? Que lle cambien o cuello só cando te
que dá vida polos seus pais sen dar un chío. Teresa que deu a vida polo seu pai, pola súa nai, e agora que vai dar a vida pola súa sogra, e que está facendo de paloma a súa réplica exacta. Estás chea de soberbia. Soberbia, como ti digas, Teresa. Ai, Teresa, que vai a misa diario para velar pola vida das súas equivocadas fillas, das súas soberbias, pobres, infelices e equivocadas fillas. E que pasa con a túa vida, nai? Ah, que non tes. Que tratas de dirixirte de todos os demais porque ti non tes vida propia. E que vai pasar como rabo, A que máis quedar? Bueno, se quedar daquela, paloma espetará de bombo, e podes cuidar dela. Agora xa sabes por que nunca coi. Non o traio porque non quero nin cabiches nin que coides, nin que lle metas a mesma merda na cabeza que nos metiches a nós. E quizás non te gusta, pois non te digo miña vida, pero polo menos deixa de usar a liberdade que ti non me dices a ter a mí. Rodrigo, necesito que falemos. Non sei se dices as miñas mensajes, pero cando escoites isto, chámame, por favor. Único. Basicamente esa foi a semana. Ah, sí. Pero se na saco. Aquí ten. Estas son 9 de 4 anos. Vale, mira. Marcos, que queres? Agora non podes falar. Non, para que? É que non hai nada de que falar. Non o fagas máis difícil. Cando as cousas acaban. Se queres non has entendido. Ah, vale, pero... De que? Non entendo que teño que dicir. Non dou. Non podo dicirlle nada porque eu ainda son esa. Que? Non o entendo, pero que eu ainda son a da foto. Non medrei. Bueno, sí, medrei en altura, pero por dentro sigo a ser a da foto. Non é que daquela non podo dicirlle nada porque son esta. Cando me miro no espello non me recoñezo. Eu onde me recoñezo é aquí. Non dou. Xa está, Marcos, por favor. Non fixaches nada mal, xa xo dixo. Ai, mira, déxame tranquilo. Se de verdade tú me queres, respeta isto. Que se diga que? Pero o que? En serio queres que xo diga? Está ben. Quérote. Non te quero, dame los enteros, non te quero. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Líbranos del mal. Amén. Ui, é certo, pasámonos da hora. Aquí temos cartas. Vou recoller a miña sobrinha, ata a semana que ven. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación
casa e pola comida que teño a diario no meu prato. Veña, boa, moi ben. Sí, moi ben. Está fría? Non, está morniña como lle gusta a boa. Que ben. A verás que limpinha e que... Agora, non. Solte, que iso non se come, veña. Solte. A ver, este é o bracinho, ven. Arriba, aquí, moi ben. Está moi fría? Non, aquí non. Está morniña que te gusta a vida negra. Que ben. Sabe, que limpinha e que ben. Non. Isto xa non, isto non se come. Veña, mozas, veña, Patri, eso mellor, que estás facendo super ben, veña. Por favor, señor, que non me metan gol, por favor. Por favor, señor, pidoche a sabedoría necesaria para tomar a decisión correcta e axudar as miñas fillas a que se realicen como persoas. Eu xa non che pido nada para min. Bueno, sí, saúde. Para que cando chegue o momento non haxa que cuidarme e poida valerme por min mesma. E por favor, pídoche que cando decidas levarme a túa beira, que sexa rápido. Rápido, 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 veña, mozas, veña, arriba, subide, veña. Amparito, vou te matar por me dixer a miña tía porteira, se eu nunca parei nada na miña vida. Tiro todo canto toco. Non, iso non se me cae, querida. Non me botes a língua así, Veña, mozas, veña, que isto está feito, imos gañando un 0, veña, mozas, arriba. Veña, arriba, o bracinho, esquerdo. Así, moi ben, esquerdo. Así, moi ben. Un pouco de crema para que esteas ben guapo. A boa sorte que iso non se come, veña. A ver, arriba o bracinho. O esquerdo. No, outro esquerdo. Arriba, así, moi ben, arriba. Agora, un pouquinho de crema para que esteas guapo. No, solta o bote, que iso non se come, coi. Para. No. Como que penalti? Se quedan 30 segundos e non me tocou. Anda que por favor. Ai, meu Deus, que non podo parar o penalti. Ai, por favor, Deus, que non me metan gol, por favor, axúdame. Meu Deus, pídoche polas miñas fillas, para que sexan alegres, serenas, sás, felices e que estean a gusto consigo mesmas. Veña, apóiate en min para que se poida poñer o coelho. Con cuidado. Cuidado, para, que me matas, para. Veña, apóiate en min para poñerse ben o coelho. Así, apóiate en min. Veña, con cuidado. Con cuidado que me mata. Para. Pareino. Sí, pareino. Amarito dice papá, pareino, forza, basta, vamos. Ay, no puedo creer, vamos. Ay, Amarito, tú cachas unha teta. Nada. Ay. Só che pido axuda para ser aquilo que ti queres que sexamos. Danos a túa luz para velo e forza para facelo. Hai moitos camiños, todas temos que trazar o noso. E as probas non son fáciles, seino, pero tendo a ti, sóbranos todos. Fai que as miñas fillas crean en ti, iluminas, móstralles o camiño sinxelo e evítalles o tortuoso. Eu non pretendo que nos aforre o sufrimento se os temos que sufrir, pero sí che reclamo forza para que, cando tropecemos e caiamos, poidamos levantarnos. Cambia o meu corazón e o das miñas fillas, concédenos a graza de querer, porque querer é poder. Amósanos a túa salvación e a túa inmensa misericordia. Amén. Guapa. Si, eu xa... Cantos anos tes? 80? Que dixo? 60? O que? 15? Eu, fillas, que todas estedes ben. Si todas estades ben, pois moi ben.
Pois nós todos estamos ben. Nós tamén queremos que Ti esteas moi ben. eu por aí ando, que xa non é pouco, pero bueno. E a nai? Está moi ben, mándache moitos recordos. Ai, esa muller, sempre tan atenta. Guardei solamente todas as camisetas interiores e menos camisón, vale? E Paloma, portaste ben, a boa, que non deas moita guerra. Hola, don Pepito. Hola, don José. ¿Pasó usted ya por casa? Por su casa yo pasé. Ya está mi abuela. A su abuela yo la vi. Adiós, don Pepito. Adiós, don José. Y nos quitaron los alcas 4, veña. Martina es súa atleta. Bueno, falta no hay, pero tanto tal. Peña, sorride. Paloma. E a ti, diña, que che pasa? Fixo xa unha huesa? Esta, que é moi mala, No, son moi boas, son todas moi boas. Ay, é que me gusta tanto. Mira, boa, mira que guapa está. Que peinado tan bonito che fixo Paloma. Mira, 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 nai. Nai. Ai, miña pobre, válgame Dios. Ai, naiña. Que? Non sei que di. Di que estás moi guapa, Martina. Ai, que enrujadilla está a miña naiña. Queremos que moito saben, non? Si. E eu a vós, fillas, e eu a vós. Veña, temos que ir tirando, xa está baixo a ambulancia. Estai. Que eu dormindo no cuarto da boa, sobre cara voltarás. Non sei cando deixe instalado. Se caen todos por ti. Que va, xa, o máis probable que volte mañá pola mañá con Castromil, claro. No, se que levo o coche. O que leva a Vitipala? Claro, tiras pouco teatro, vale. Bueno, filliñas, que teñades boa noite. Boa viaxe, mamá. Un bico boa. Adeus, fillas. Adeus, miña nai. Adeus. Veña, que temos que ir tirando. Adeus, mamá. Vou poñer algo de música. I was perched outside in the pouring rain, trying to make myself a scene. Then I was floating. Paloma, Palo, ven, que Noelia. Hola. Hola, Noé. Ay, qué guapa, que loura estás. Estades toda? Non, a boa xa marchou. Ai, sinto. Non me gusta para despedirme. Palo, que pasa? Nada, nada. Ai, cántanos. Esta é a clínica, bro. Mira, que son as 4 da tarde, que estou tomando sol aquí en terraza, boludas. Ai, está super argentina. Mira, mira como me sale acento. Ai, ai. Dejate de hincharme las pelotas, boluda. Che. Como está, mamá? Ben, acaba de marchar por boa residencia de paliativos, está en la línea. Din que o mellor o tratamento non se pode facer na casa. Estás consentindo co que marchas aí? Pero que cotilla me es, Ven aquí e conto. Mire, todas pasaron mal. Non sería marchar de aquí a merda. Agora podedes, que xa non está boa. A mí non me tentes, que Fran Barba Sapón non me importaría nadie ir a pasar ali as vacacións de Nadal. Ademais, os millóns de puntos que non veres, che dixo. Tías, no, digo en serio. Encantaríame que viesedes. Que vayan ganas, sei que No. non digo con mamá. No, vides todos. En febrero vou a India e ali non vos vou convidar a que vayades, así que, veña, pare. Aquí en verano, isto vais a encantar. E sempre tomo o sol en biquini nos parques. Ademais, mira, se vides, vou levarte a un sitio increíble de albertanos, uns argentinos, guapísimos, e a comer seados de doce de leite, a tomar mate. Venga, tías. Estás consentindo el seu non. Caramba, como que marchas aí? Cando te dixeches de loura? A ver, a mí que se asome con que Jorge, A ver, que Jorge. está preparando unas empanadas. Jorge. ¿Qué hay, David? Jorge, ¿qué tal? Hola,
parece. Non fagades que me arrepinta de convidaros, que máis en nosas empanadas. Veña, falamos. Chao. Ai, que guapo está, Noelia. Este non é moi guapo. Oh, dice que están contentos xuntos, que ben. Sí, dice que son felices, sí. Pois... E vos sodes felices? Eu sí. Eu penso que a felicidade está sobrevalorada. Por que dis que és feliz, Carmen, como sabes que és feliz? Porque ser feliz é vivir o presente. Eu vivo o presente. Póidome, como con fame, como con sono. Eu son feliz. Que mentira, que acabou un peito? Joder, tía, estás feliz, estás joder. Seguro que comiches algo que estaba no mamá na nevera con tanto cariño que sí, joder. Pois... A mí non me vai iso de que a felicidade sexa vivir o presente. Asústame. Por? Porque o meu presente é unha merda. Non teño un traballo que me faga feliz, vivo na casa de mamá, non estou namorada de ninguén, nin hai ninguén que estea namorado de min. Eu non sei, non son nada feliz vivindo este presente. Recórdome máis feliz cando éramos pequenas e vivíamos todas xuntas, ou... Imagíname un futuro feliz, medo a voar ou a morrer. É que a felicidade trata-se disso. Tens que vivir o momento e aproveitarlo, pero sen medios. Ti dis que tens medo a morrer, pero non vives. Se non vivir é a peor forma de morrer. Tens que superar os teus medos. Iso é a felicidade. Pois eu non che teño nada claro que a felicidade sexa superar os teus medos. Se cadra aprender a vivir con eles. Non me gusta esa idea de insatisfacción porque haxa algo que non esteamos facendo e que se o fixésemos seríamos máis felices. Paloma, cigarro. Non fumo! Anga, Paloma, colle un cigarro. Que pasa? Un beso deixou, por que a insultas? Paloma, queres ou non? Cando lle pensas dicir a mamá que ainda non deixaches de fumar? Pero ti toleaches ou que eu xa non fumo? Pasas o día comendo chicles e mamando seguido de dar encendedores que non son meus. Paloma! Ai, non te agobies, Paloma. Todos temos os nosos segredos. Queredes saber o meu? Estou preñada. Dixa, que gilipollas es. E non é de Marcos, é do capullo de Rodrigo Marqués. Estou casa de 12 semanas. Ah, estás de coña, non sei. A ti que che parece? Joder, 12 semanas. E como sabes que non é de Marcos? Básicamente porque hai máis de 3 meses que non medito con él. Daba noxo. Noxo? Eu que sei, porque Son unha parva, porque era demasiado bo, porque canto mellor me trataba menos se soportaba. Foi unha bruxa intentando que se marchase. Como non daba conseguido que me deixase, pois quería dar que se fora. E pois, Valote? Pois... sí. Pensei no moito, pero... teño 32 tacos. Que? Vou abortar? Ainda que estou morta de medo, non sei se vou saber ser nai. Eu non teño ni idea de como facer, ni siquiera sei se estou preparada para que un día me boten cara un millón de cousas, como eu fago con mamá. E con que cartos eu vou criar? Bueno, che un segredo de Paloma. Se me quedou moi a que volver a fumar, Agora sí que teño que deixar, agora sí que sei. pois como decía o Paco, en vez de dicilo, faino. Din que é peor un mono para o feto que deixalo, pero eu non vou tentar. Pois como decía o mestre Yoda, faino non o fagas, pero non o tentes. Eu tamén teño un segredo. Basta meter botox. Andas a pirolar ou que? Deitime con a tía. Que dices ti, con Patrick? Non, coa porteira con un parito. Non sei como faceu. Dixenlle que non me gustaba estar só en casa. Viu, tomamos uns viños. E non sei. Carme es lesbi. Non! Non sei, deiteme con ela, que está. A Fran contaches eu. Como lle iba a contar? Eu nin siquiera sei se estos son cornos. Son cornos. A mí. Como lle vou contar? Valle algo. Pero ti queres volver a ver a San Paro? Para o fútbol así, sí. Íntimamente, non. Non sei. Ti estás namorada de Fran.
Non sei. Pero molouche. Foi normal, a verdade. Non sei, é como... Tiña dous bichiños onde tiñe. Tía, pero que faz? Os días nós retortilleron. Mollera. Tía, hostia, mamá vais de matar. E despois tiña outro lado que me dicía, bueno, somos amigos, Catalina está ben. Polo que se me engañou o segundo bichiño, non sei. Mira, que forte, imaginade que cargar a pobre mamá. Eu preñado dun casal, ti, lesbiana, e palabra que non puedo fumar. Ya se ten que preocupar en nada agora que non vai estar a boa. Imos a Argentina todas, foi tamén. Como está o billete, está? Dame unha foto onde aparece o DNI de mamá, por favor. Eu non penso coller un avión, eu non vou, Chamaste Paloma, como non vas voar? Dice vos, quedo aquí. Paloma, ti que dices a historia da águia que criaron como unha galiña? Non. Esa historia é horrible. Como que horrible? A historia do labrego que topa un ovo de águia e pousa nun niño de varilla. Si, esa, pois é horrible. A águia morre pensando que é unha galiña. Que listo? A historia non é así. Paloma, escoita. Había unha vez un labrego que colocou un ovo de águia xunto con as galiñas e o águia chumedro como unha galiña máis. Acabo de contar... Cala a boca! 5 anos máis tarde, ese labrego recibiu na súa casa a visita dun guerreiro indio e a ver o poleiro dixolle: ese paxaro que hai aí non é unha galiña, non é unha águia, é unha galiña. É unha águia, pero eu criei-na como galiña, dixolle o labrego. Así que xa non é unha águia, é unha galiña como todas as demais. Velo? Non, dixolle o guerreiro indio. Ela sempre será unha águia, pois ten corazón de águia. Ese corazón fará que un día voe nas alturas. Non, insistiu o labrego. Xa se tornou galiña e nunca máis voará como a águia. Entón decidiron facer unha prova. O guerreiro colleu a águia e pousola no seu brazo, alzouna moi alto, e retando a díxolle: águia, posto que és unha águia e non unha galiña, posto que pertences ao mundo do ceo e non da terra, abre as túas ás e voa. A águia non voou, quedou ficada no brazo do labrego. Ollou distraídamente ao seu arredor e viu ali abaixo as galiñas comendo grans e saltou onda elas. O labrego comentou: xa llo dixen, convertiuse nunha simple galiña. Non, dixo o guerreiro indio, ela sempre será unha águia. Imos facer unha última prova. Entón, o guerreiro indio levou a águia ata o cumio dunha montaña. O sol estaba moi alto. Volveu a colocar a águia no brazo e retando a díxolle: águia, posto que és unha águia e non unha galiña, posto que pertences ao mundo do ceo e non da terra, abre as túas ás e voa. A águia gemía, como se experimentase unha nova vida. Pero non voou. Daquela, o guerreiro colleu a águia e puxo en dirección ao sol para que os seus ollos se enchesen da claridade e divisasen as dimensións do horizonte. Ela abriu as súas potentes alas, ergueuse soberana sobre si mesma e comezou a voar cada vez máis alto. E voou, ata confundirse co azul do firmamento. Ai, gústame moitísimo máis este final. Xa, pero non son ninguna águia. É unha poma que parecido. Eu vou mercar os billetes, que dio hoxe? 14. Vale, vos parece que se os intento mercar para o martes 21 de decembro. Decembro en verán en decembro. Pero, chica... Ti non era que non che gustaba o teu presente. Pois imos polo futuro. Paloma, vou dar o mellor consello que me deu o pai na nosa vida. Cal? Na miña vida. Cal? Mira sempre cara diante. Que mentireira és? Papá nunca che deu ese consello. Pero vos me lo dixo el día. Cando, a ver. A ver, non foi exactamente así. Non xa. Íamos platicando para o meu examen de conducir. A quinta vez. E casi que dei un golpe a un museo de miña. Entón mamá berroume: mira cara diante, hostia, andas farra ou que? Eu non te pensei no momento, pero despois parei e pensei no valioso que era o que acababa de decir. Mira sempre cara diante. Por eso os revisores son pequeneiros, porque hai que mirar para atrás nun segundo rápido e por unha señal
día, Paloma. Vou 20. Coreografía que lle facíamos a boa coas cancións de Rafael Acarrá. Bueno, ainda que Paloma sempre pensou que era un home. Rafael Acarrá. Agora entendo por que che gustaba tanto aquela canción. Y se encuentra una mujer, ¡qué dolor, qué dolor! Dentro de un armario, ¡qué dolor, qué dolor! Non son tiroladas, A mí non me acordo de que fixéramos en inglés. A de... Bio-we-bi-ku, bio-we-bi-ku. Cal dis? A ver, que non se me daba en inglés, pero aquele que facía Carmen o playback, que nos bailábamos, a de... My own must be for watching. These boots are made for walking, de Nancy Sinatra. Xa está, merqueinos 4 adultas e unha nena para 22 de decembro, rumbo a Buenos Aires e Ceira ás 4:15. These boots, a mí non me acordo. Poñémola e bailámola. Veña. Esta canción di as miñas botas están feitas para camiñar, así que xa sabes, Paloma. Camiña. Veña. Acordades? Centículo. Vale. ¿Sí? No,
que non es nove, é a tua voz. Que? Pero que di? Non pode ser, se nos... Como que morreu? Pero iso é imposible. Sí, este é o teléfono da nosa casa. O móvil da miña nai, sí. Apunte. 65... No, 685... Mellor apunte o meu, que estamos todos xuntas, sí. 616-04-3626. Sí, repito yo. 616-04-3626. No, xa sabes que estamos todas xuntas. Sí. Non pode ser. Se onde para a miña dirixa, non pode ser. Venga, Paloma, imos. Que pasa? Quen era? Era... Pasoulle algo? A Noelia? Pasoulle algo a Noelia? Paloma, fala. Era... Paloma. Era... Da residencia, encontraron un teléfono móvil que creen que podía ser noso. Un móvil? É para que choras? Porque preguntei pola avó e dixeronme que tomamos unhas natillas e que quedara dormidinha. Bueno, Paloma, non pasa nada. Dímolo onte, está estupenda. E seguro que está moi contenta de que vayamos pasar o Nadal todos xuntos con Noelia. Sí, seguro. Veña, colle o móvil, non o vayas a facerte agora. Vou apagalo, que no avión non pode estar prendido, non? Mellor xa o deixo apagado. Preparada para agora? Preparado. Veiche. Ai, que che dixeron na coreografía? Sabes se dende non nena xa? Xa cho conto no avión.